para ser habitual en Luz. Moi bons días, moitas gracias a todos. A lei de modificación da lei de augas que, como natural, o Grupo Popular en relación ao pago das caídas. No ano 2010, o compromiso era licitar 3.000 millóns polo sistema tradicional. Deses 3.000 millóns apenas se licitaron 300. Estamos a falar do que o que podía ser o gran ano de Blanco foi un gran ano en blanco. A cambio, se prometeu que se ia a sacar todo conxuntamente nun único concurso, 6.000 millóns por colaboración público-privada antes do remate de marzo deste ano. Resulta que, finalmente, por público-privada van só 2.000 millóns, o resto é polo sistema convencional. A disculpa para non licitar no 2010 foi que iba a vir todo xunto por un sistema de colaboración público-privada. Ao final, parte da licitación, a maior parte, é polo sistema convencional, polo tanto non había ningún motivo para non telo licitado no ano 2010. Como comprenderán, unha obra que foi adxudicada na súa casi totalidade, e licitada na súa totalidade polo señor Cascos, pois escoitar ao ministro de Fomento, decirlle á sociedade ourensá que o día que o inaugure que van a vir, que van a convidalos, etcétera, bueno, pois realmente é un pouco sarcástico, non?